de Galicia, Concello da Rúa, Consello Regulador, Ruta do Viño. Bueno, hoxe estamos inaugurando, entre comillas, este novo espacio, esta nova sala de cata, que está enmarcada dentro do espacio das Pinguelas, que bueno, unha zona de covas do Concello da Rúa, pois que é unha joya. É unha joya porque a nivel arquitectónico utiliza os elementos, cada unha das covas, os elementos da zona, como é o canto rodado dos ríos, o castaño, a pizarra, e que enmarca dentro da tradición de facer viño en Valdeorras. Bueno, a tendencia na elaboración de viños é cada vez volver o esencial, a esencia, o principio. E isto é, pois, un paso máis dentro da bodega Joaquín Rebolledo para volver a iso, o esencial, que o principio, as variedades autóctonas e, como non, unha cova de elaboración tradicional. Son un elemento único en Galicia e casi en toda España. Cada familia viticultora tiña un espacio para elaborar de xeito artesanal o viño para a familia e para vender. Nos utilizamos a nosa cova para a crianza dos nosos viños e hoxe empezamos unha nova andanza no espacio do enoturismo, facendo esta sala de catas, coa axuda dos fondos europeos que a Xunta tivo a ben dedicar a enoturismo e, bueno, unha intervención cuidada, con moito cariño, con moito mimo, que nos deu moitos quebraderos de cabeza, porque as obras son complicadas, pero que, bueno, estamos moi orgullosos de como quedou este espacio, esta sala de catas.